Bueno, estamos aquí convocados para falar dunha estrategia que creo que é moi importante que se faga da man da parte privada, do sector privado, non só que se escriba unha estrategia pola administración que logo non se dea esa participación, non? Xa se acreditou pola presentación que fixo o director xeral o traballo que houbo antes, hoxe tuvemos estas mesas que estamos comentando e, polo tanto, nós estamos traballando para que neste primeiro semestre do ano 2026 teñamos esa Estrategia Galega de Protección das Persoas Consumidoras 2026-2030, non? Decir que non me vou estender respecto dela, xa se fixo a primeira presentación, pero sí creo que é moi importante poñer o foco dentro da protección dos consumidores nesa concepción de consumo sostible e responsable. Tamén decirvos, así o trasladou o director xeral, que estamos nunha semana na que celebramos o Día Mundial dos Dereitos das Persoas Consumidoras, este próximo domingo 15. E eu aí quero agradecer o traballo, están aquí traballadores do Instituto, o Instituto Galego de Consumo e Competencia, o traballo que está facendo durante todo este mes de marzo, conmemorando a efeméride, a través dun programa divulgativo no que xa están a participar 10.000 alumnos e alumnas de 115 centros educativos galegos. Tamén a Escola de Consumo, pola labor que está facendo, vai chegar ás 20.000 persoas formadas neste ano. Decirvos que o sábado estaremos nas 7 principais cidades de Galicia con puntos de información e todo este traballo hai que recoñecer tamén, ten que ver, como digo, co bo funcionamento que teñen as organizacións galegas, tanto a parte privada como tamén o propio Instituto de Consumo, o Laboratorio de Consumo de Galicia. Sabedes que somos unha referencia a nivel mundial. En definitiva, creo que Galicia, como tamén trasladou o director, está en moi boa posición no que se refire ao respecto e á defensa dos dereitos dos consumidores.